Se as vosas galiñas se arrancan as plumas ou pelexan entre elas, ollo porque poderían estar estresadas. Trátase dun problema común que ten fácil solución. Unhas gafas antipicaxe. Como funcionan? Sen plumas e cacarexando, hoxe no termómetro. 12:15 do mediodía, seguimos aquí no termómetro. Estarán dicindo na casa que sai de todo para galiñas, será algo extrafalario. Pois quizáis, Rocío, estamos ante o futuro, non? Que iso? Pois sí, mirádeme pa aquí porque non estamos ante unha moda estrafalaria nin unha broma. Este artefacto é tan curioso como útil. Por eso nos hoxe viñemos onde, Esteban. Moi bo día. Bo día, que tal, Lucío? A ver, contanos como é isto das gafas antipicadura. Pois isto é moi fácil, Lucío. Estas gafas son para que non se piquen. Claro, porque hai veces que no galiñeiro poñense aí a facer un alboroto terrible, que si se pican, que si se fan sangue. Volvese tolas, estrésanse, entonces pode que pican algunha outra galiña. Entonces colócanse estas gafas para evitar que se piquen. Porque estas gafas afectan ya a visión. As galiñas miran en 360, entonces isto afecta un pouquiño a visión de frente, que é o que temos que evitar para que piquen as outras galiñas. Ah, o sea que poden comer igual, podense mover igual. Igual, todo igual, fan vida normal. Vida normal, claro, porque eu estou a ver aquí as galiñas que digo, pero como é posible que non se tropecen ni nada? Claro, se fan vida normal, a ver, cólleme aí un, Esteban, porque claro, isto é un artefacto, a min recórdame un pouco, compañeiros, as gafas estas, aí vai, mira pa aquí. A min recórdame un pouco, Esteban, as gafas estas que non teñen patillas, non sabes? Sí, agora están de moda incluso estas gafas, Si, son tendencia, mira pa aí. E está a tía, pero encantada a vida, acostúmbranse rápido. Sí, enseguida en uns minutos xa se acostumbran e están á moda, son as máis chulas do galiñeiro. No, desde logo que sí, canto tempo lle pode durar unha gafa destas á galiña? Hasta que lle caia. Eso canto suele ser? Moito tempo. Hasta que nos cansemos delas, basicamente. Sí, incluso se lle pode sacar pasado un tempo porque igual xa ela non pica. Claro, porque, bueno, a ver, compañeros, unha cousa, nos galiñeiros é normal ver que as galiñas están todas picadas por aí por detrás, e o certo é que aquí todas as galiñas están impolutas, dá gusto velas. Será Sí. polas gafas? Sí, porque as temos a resetabla. Cada vez que unha se pasa, poñemos unha gafa e queda super contenta. E sobre todo nos galos, que se suelen poñer así un pouco máis rebeldes, non? Sí, a veces hai algún galo, bueno, pues que monta máis a galiña ou é así máis duro, e entonces pois pónselle a gafa para que non lle faga tanto daño, claro. E estas gafas só serven para galiñas ou para máis animais? Non, sirven para aves. Eu, de feito, teño por moitos clientes que os usan en pavos, por exemplo. Ah, en pavos, en patos. Sí. Mira a cousiña, Esteban, vamos ir ao que importa daqui a peseta, canto custa unha gafa destas? Pois eche bastante cara, Sí. Si, unha gafa destas anda en torno a 20 céntimos, máis. 20 céntimos, Dios mío, pois dame xa 50 que os levou para o galiñeiro meu, dos veciños, dos amigos dos veciños, para todos, vos levar eu 20 céntimos e evitamos que se nos piquen. Sí, tal cual, 20 céntimos para evitar e que as galiñas estén en tendencia. E é difícil de colocar? Nada, é moi sinxelo. Colócaselle aquí encima, pónselle aí un broche e listo. Ole! Compañeiros, pois quedo aquí porque sempre aprendo algo novo. Eña, voulle levar desto a meu abuela, porque lle vai a gustar. Ai, Padín, dendo aí o micro tan pretiño da galiña, dan ganas de preguntarlle a ela que lle parece, a interesada, levar aí eso, pobriña miña. Bueno, Bernardo, que no mundo este das galiñas hai de todo, non? Non lles falta velorio nin complemento no mercado para ir cómodas, seguras e a par elegantes. Ademais desas lentes antipicadas que vimos de ver, saiban que existen cueiros para galiñas. Sí, cueiros, pañales de toda a vida, para recoller as súas cacas e manter limpos os espazos nos que estean. Tamén arneses con correa para pasealas de forma segura. Hainos con estampados divinos que vimos antes. Tamén teñen hamacas que se colgan do teito do galiñeiro ou dunha pola para que teñan un lugar relaxante, aí a ven, esta é de madeira, para que teñan un lugar relaxante para descansar, que tamén son de Dios e tamén o merecen, non? Hai protectores para que non perdan as plumas, abrazadeiros para as patas abertas. Tamén, isto que vemos aquí, actúan como correctores para manterllas rectas e que non se abran cara aos lados as patas. Se van dar un paseo, se as nosas galiñas van de señoras que van a andar, teñen tamén chalecos reflectores para facerse visibles e protexelas en áreas abertas. Ademais, contan con unha ampla gama de xoguetes interactivos. Un exemplo, pelotas con sementes dentro para que peteiren nelas ou bambáns de todo tipo tamén. E se vai un día de sol,
hai pequenos sombreiros para elas, tecidos ou impresos en 3 dimensións, mesmo con temáticas de Nadal, de aniversario, de vaqueiros, de festa ibicenca. Traemos un sinfín de opcións, pero tamén traemos unha suxerencia para criadores e criadoras, porque que é máis práctico que ir recoller os ovos con este mandil con ocos individuais para que non rompan os oviños. Último berro. Seríamos a envexa dos demais galiñeiros do mundo. Ai, eu son fan dos sombreiros. Imagino mai as galiñas do meu pai, aí co sombreiro posto xa. Bueno, maravilla. Divinas, divinas. María, ti que pensas que as interesadas opinan sobre estes abalorios? A ver, está ben para que non, cando a veces se pican moito, porque hai algunha moi mala, que sobre todo cando traemos polas novas, ainda que son todas galiñas e son da mesma familia, cando traes as pitas novas, acribíllanas. Ai, sí, hai como celos. Exactamente. Entón, as pobres teñen que escapar, casi non poden comer, teñen que irse aos saltos. Entón, para esos momentos ben, pero logo, cómodas non están, porque ti, é verdad que elas miran así, pos lados, as veces como fan as galiñas. Moi curiosas, exactamente, non? elas miran así. Entón, poñéndolle a gafita, non ven por adiante, pero ven polos lados. Ten a súa limitación para a visión. Cómodas non están. Claro, o sea, que aínda podemos estresar máis, Manel. Pero como non se van a estresar, se non ven de frente. Ojalo, Claro, ojalo que lle A poñen ver, as a mí gafas, paréceme que poñen esto as está gafas, al límite. que anda mirando de reollo continuamente. Al límite do maltrato. Ti crees, eh? O límite. Bueno, non O de tanto. O límite, Más- a ver. No, no, home, perdona. Más maltrato, mira, Por Dios. más maltrato, eu creo que é o sombreiro. O do gorrito, o lacito aquí debaixo vai ser que no. Por certo, 12:20, que isto é moi importante, moi serio. Falando, por certo, de maltrato, isto sí que penso xulgarán vostedes na casa o é sen paliativos. Polo menos aquí na nosa comunidade autónoma